Como se prevía, centos de persoas achegáronse onte a Taboada para participar na festa gastronómica máis famosa da comarca, o Caldo de Osos. Un evento que deu comezo arredor das 10:30 da mañá coa apertura dos máis de 50 stands onde se podía atopar toda a clase de produtos relacionados co porco, alimentación e artesanía. Postos que recorremos e nos que tamén nos paramos para falar cos vendedores. Por suposto, empezamos cos produtos do porco, un posto que puxo un veciño de Taboada. Trae aquí todo o necesario para facer un bon cocido. Sí, traio de todo, é todo bon. Que nos trae para aí? Traio chorizos, a carne, a cousa, des. Todo da casa? Todo da casa. Todo natural? Natural, sí, señor. Pódese comer a toda confianza? Confianza, sí, sí. E vendiña, o que me compra un ano, vendiña 3 anos ou 4 seguidos. Que compra unha vez, compra máis. E como van as ventas? Bueno, algo menos que estes anos van. Hai menos xente. Notas a crise? Sí, notas, Bueno, pero hoxe non vamos falar de crisis. Que tal saliron os chourizos? Os chourizos están riquísimos, queredelos probar? Bueno, pois despois probamos. Seguimos andando e atopámonos con Visitación, tamén de Taboada, que vendía todo tipo de enseres de madeira, artigos que fai o seu marido. Un posto onde tampouco faltaban os produtos do cocho. Vexo que trae de todo. De canto hai? Fai vostede todo isto? Sí. E logo, a madeira fan o home. E isto fago eu, Vostede leva o tema da comida. da comida. E el da madeira, da artesanía. E que nos trae aquí hoxe? A que nos trae? Pois xamola con cachucha, chorizos, panceta, dente, noces, avellanas, licores, de canto hai. Bueno, é unha mina. Home, porque o alcalde nos axuda para que traamos isto para que veamos. Bueno, pois que vaya todo ben. Muchas gracias. E queixos e grelos vendía María. De onde ven? De Melide. De Melide. E que tal? Así. Regular. A xente hai, pero non compra. Isto vale pouco. É para máis domingo de carnaval, que van entroidar coas familias. Hai pouca xente. Fai vostede os queixos? Sí, é logo que nos atopamos. Gracias a Dios. Bueno, vexo que tamén ten navizas, é ano de navizas. Porque teño leira de nabos para manter as vaquiñas. E teño grelos tamén. Me quero levar unha mallada. E hai moitas este ano? Hai pouca porque xiou moito. E non choveu, foi moito frío, entón os grelos non subeu para arriba. Quedouse. E viña a xeada de noite, aprestaba os nabos. E penso, hai pouco grelo. Pero bueno, algúns vendimos. De todo tamén traía a Aurora, que onte vendeu parte da mercadoría. Traio noces, avellanas que as vendín, o touciño vendino, lacós, cachula, chorizo gordo, chorizo delgado, butelo e lomo, galletas, huevos e roscas. Todo feito na súa mão? Todo feito pola miña mão. Pan, tamén vai a trigo da casa, cosechado e sementado en Friamonde, é feito en Friamonde e traballado polas mãos desta señora. Bueno, este é un posto distes que hai que levar ao lombo. Que remedio. É como digo eu, que non quero as cousas, o bon hai que o pagar. Senón non... Segundo trouxen pai que volvo a levar, que xa habrá que non leve. Bueno, e que tal as ventas? Bueno, está bastante ben, pero mellor foi outros anos. Eu penso que había que lle facer máis promoción isto. Pareceme a min que isto que lle tiña que dar un auce o ayuntamiento e os veciños, a xente nova que se puñera a traballar e que viñera para os puestos. Cos novos non podemos, os vellos non podemos. Tiña que ser a xente joven. Para min, eu xa trouxen hoxe 2 netos que están aí traballando con outros puestos. Estou moi contenta porque me convencinos de poderlos traer. E todos os pais os debían animar e eles, que a vida non cae do céu á terra, hai que facer por ela. E cos consellos da Aurora seguimos a nosa ruta que nos levou ata os postres. O postre é importante tamén no Entroido? Hombre, non vai ser importante.
Que nos trae a panadería Carlos? Pois trae orellas, flores, roscón, tarta de queixo, tarta de xián, tarta de almendra, de noz, e non máis. Bueno, o que non come postre é porque non quere. Porque non quere, claro, porque non quere. E que tal, como vai a rir? Bueno, bastante ben, bastante ben. Ainda se vende ben, va. En primeira mañá non había nadie, pero ahora ben ves que hai ben xente. Sí, está ben. Unha festa na que non faltou a música que deu comezo co grupo de gaitas Os de Iki, encargados do pasarrúas.